Cando vostedes digan, sí. Bueno, pois moi bons días, como sempre, e gracias por asistir a esta rolda de prensa logo do paréntese da semana pasada, onde me sustituiu o viceportavoz, Julio García Comesaña, unha ausencia que, como ben sabedes, pois vi motivada pola viaxe cunha delegación de deputados deste Parlamento realizamos ao campamento de refugiados saharauis de Tinduf, en Alxeria, para acompañar os 288 nenos que este ano participarán no programa de Vacacións en Paz organizado pola Asociación Solidaridade Galega co Pobo Saharaui. Galicia é unha terra solidaria e mostra disto é a colaboración que dende hai moitos anos ven prestando a Xunta de Galicia, na que xa leva investidos case 2,5 millóns de euros, para que todos estes nenos gocen dunhas merecidas vacacións en paz na nosa comunidade, nas que poden disfrutar de actividades de lecer e tempo libre, na que se lles facilita a asistencia médica que precisen durante a súa estancia e na que se familiarizan coa cultura e a lingua galega e castelá coa que conviviron durante o período colonial español. E o que non é menos importante, evítase que en plena época estival os nenos saharauis deban soportar os máis de 50 graus de temperatura que cada día se sofren nos campamentos de refuxiados. Mostra desta solidariedade que ano tras ano o número de nenos que veñen a Galicia en réximen de acollemento por parte de familias que desinteresadamente así o desexan vai en aumento. Así, este ano, Galicia convertiuse na segunda comunidade autónoma que maior número de nenos saharauis acollerá neste verán, só superada por Andalucía. Neste punto, permitídeme que dé as gracias e felicite polo traballo que ven desenvolvendo ano tras ano a Asociación Solidaridade Galega co Pobo Saharaui, capitaneada pola recentemente galardoada coa medalla Castelao Maite Isla, e, como non, a todas esas familias galegas que dan testemunha da xenerosidade do noso pobo. A verdade é que foi unha viaxe moi ilusionante e satisfactoria pola alegría e a esperanza coa que os nenos e nenas acoden a disfrutar da súa estadía en Galicia e tamén noutras comunidades autónomas españolas e polos vínculos de cariño que se van forxando a través da relación de convivencia entre as familias e os menores ao longo dos anos. Pero tamén foi unha estancia en Tinduf na que pudemos comprobar con preocupación a actual situación dos campamentos de refuxiados trasladada directamente tanto polo primeiro ministro da RAS, Busharaya Hamoudi Beyun, como polo presidente da República Árabe Saharaui Democrática, o señor Brahim Ghali, nas entrevistas que mantiveron tanto coa delegación galega como nomeadamente coa representación deste Parlamento. Unha situación derivada do incomprensible bandazo que o goberno de Pedro Sánchez deu ás relacións de España co Sáhara Occidental, abandonando a postura tradicional mantida ao longo de tempo polos distintos gobernos de España que sempre defenderon a aplicación da legalidade internacional e a defensa das resolucións da ONU que establecen a necesidade da celebración dun referéndum para que o pobo saharaui poida decidir libre e democráticamente o seu propio futuro. Existe un fondo sentimento de traición cara ao goberno de España entre a poboación saharaui, que se sente abandonada polo cambio na política exterior do goberno español ante as presións realizadas por Marrocos. Este malestar, esta indignación, chegou a tal punto que incluso aparece reflectida en algúns dos documentos oficiais que se nos entregaron durante a viaxe. En concreto, voulles dar lectura dun parágrafo recollido no Plan Estratéxico de Saúde elaborado polo Ministerio de Saúde Pública da República Árabe Saharaui Democrática, que literalmente afirma que tras a guerra aberta con Marrocos a nova posición do goberno español, que se inscribe como a segunda traición ao pobo saharaui logo dos acordos tripartitos de 14 de novembro de 1975, conduciron a unha situación moi diferente e que se viven entre a poboación saharaui cunha inquietude e incerteza descoñecidas ata agora. Pecho comillas. Penso que estas manifestacións acreditan a gravidade do volantazo de Pedro Sánchez en relación a un tema no que entendemos que debería prevalecer a visión de Estado sobre as posturas de partido. En calquera caso, desde Galicia seguiremos trasladando a nosa solidariedade a da inmensa maioría do pobo galego coa causa saharaui e o noso compromiso de seguir traballando ata que se cumpran os compromisos establecidos nas resolucións da ONU que permitirían a este pobo
decidir o seu futuro a través dun referéndum con plenas garantías. Ademais, respecto da política do Goberno español cara ao Sáhara Occidental, manteremos a nosa posición de levar adiante unha política baseada no equilibrio das relacións con dous socios, como son Marrocos e Arxelia, ao tempo que abogamos por manter unha neutralidade activa no posicionamento respecto ao Sáhara Occidental, mantendo o noso apoio ás decisións adoptadas polas Nacións Unidas. Pero volvendo aos 288 rapaces e rapazas do campamentos de refuxiados de Tinduf que pasarán este verán entre nós, subliñar que Galicia amosa unha vez máis a súa solidariedade. Unha solidariedade que tamén demostra que un dos temas sobre os que máis se está a falar estes días, a acollida de menores inmigrantes non acompañados chegados a Canarias e Ceuta. Fronte ao sentidiño de Galicia e a súa plena disposición a acoller os nenos e adolescentes que lle corresponde, atopámonos cun goberno central mentireiro e desleal, co único obxectivo de botar as culpas ás comunidades autónomas gobernadas polo Partido Popular, pero sen poñer enriba da mesa unha verdadeira política migratoria que dé a solución a este grave problema. O goberno de Pedro Sánchez vive permanentemente na inacción e na improvisación. En este caso concreto, dos menores migrantes non acompañados, volveuno a demostrar. As comunidades autónomas enteráronse da reunión da conferencia sectorial celebrada o pasado mércores a través dos medios de comunicación. E non contentos co acordo acadado na mesma, o goberno de Pedro Sánchez acusounas de non ter acollido aos menores migrantes comprometidos en 2023. Unha nova mentira, unha nova falsidade, cando é certo que Galicia aínda está á espera de recibir aos 28 menores que o goberno central se comprometera a enviar o pasado ano, que non chegaron simplemente por dificultades a nivel burocrático e administrativo, como recoñeceu o propio presidente de Canarias na reunión do mércores. A desvergoña do goberno do señor Sánchez chegou a tal punto de acusar as comunidades gobernadas polo Partido Popular de non aceptar os acordos da conferencia sectorial celebrada onte, cando o certo é que todas elas votaron a favor do reparto acordado na reunión e a única excepción existinte foi a de Cataluña, que se abstivo precisamente esa comunidade autónoma gobernada polos socios independentistas que manteñen o señor Sánchez na Moncloa, xa veremos durante canto tempo. Galicia vai seguir amosando a súa solidariedade e tenderá as súas mans para acoller a outros 26 novos menores migrantes non acompañados procedentes de Canarias e Ceuta, actuando coa lealdade e a responsabilidade que nos caracteriza. O que non estamos dispostos a aguantar son as insensateces do goberno do señor Sánchez e a súa falta de rigor, porque o primeiro que ten que asumir é a súa total falta de política migratoria, que non é nin consecuencia ni responsabilidade das comunidades autónomas. E seguiremos insistindo na necesidade de traballar con previsión, con planificación e con coordinación entre todas as administracións, contando cunhas regras de xogo claras, iguais para todos e, o que é fundamental, poñendo enriba da mesa os recursos necesarios que faciliten unha atención axeitada a todos esos menores, que inclúa o aloxamento, a educación e a asistencia sanitaria que todo ser humano merece. Pola miña parte, máis nada, poñerme á súa disposición por se existe algunha pregunta ou algunha aclaración que consideren precisa. Mire, eu, en primeiro lugar, remitome ao que manifestou onte o presidente da Xunta e o presidente do meu partido, cando dixo que esperaremos a que acabe o proceso para valorar axeitadamente como se desenvolve e tomar as medidas que procedan. De todas maneiras, a mí comprenderá que me sorprenda que nos últimos días parece que se teña rehabilitado políticamente a persoas que incurreron en delitos gravísimos, como de sedición, como de malversación, que se estén recibindo en España entre lores a prófugos da xustiza e que parece que a máxima exigencia política se lle teña que facer a alguén que, en todo caso, xa veremos o que determinan os xulgados, se lle acusa dun exceso de velocidade.
me parece que, sinceiramente, quen defende esas posturas ten unha absoluta desconexión co rango de valores que creo que sí comparten a maioría dos galegos e atreveríame a decir co conxunto de cidadáns de España. En todo caso, volvo a repetir, tomaremos as decisións que procedan unha vez que se coñeza como finaliza ese procedimento. Na mentras, máximo respeto ao traballo da xustiza e, por suposto, tamén máximo respeto a quen se ve inmerso nun proceso deste tipo e que ten todo o dereito á presunción de inocencia como calquera cidadán. Algunha outra pregunta? Perdón. Mire, para min o fito máis relevante, creo que nunca mellor ponderado que no momento político que estamos vivindo, é a estabilidade da que fixo gala este goberno. Unha vez máis, amosa a sabedoría dos galegos que apostaron por un goberno cunha maioría amplia que permite que non dependamos de absolutamente ninguén e que, polo tanto, pode continuar a desenvolver as súas políticas sen depender dos caprichos e cambios de opinión de terceiras forzas políticas. Polo tanto, me parece que ese é o fito máis destacable. A partir de aí, creo que debemos de poñer en valor o cumprimento da palabra dada. O presidente Rueda comprometeu unha serie de medidas que se tiñan que cumplimentar no ámbito dos 100 primeiros días. Creo que moitas delas xa están cumpridas e as outras permitirame que deixe que as anuncie el, seguro que nestes días, cando faga o balance que corresponda. E creo que tamén no ámbito legislativo se lle deu un pulo importante nesta Cámara coa chegada de algunhas leis, creo que, sinceramente, fundamentais para o desenvolvemento do futuro de Galicia, como pode ser, por exemplo, pois a Lei de Beneficios Sociais derivados da explotación dos recursos naturais de Galicia. Creo que, en definitiva, o que se amosa é que este goberno, dende o minuto 1, o que se puxo foi a traballar para todos os galegos, sen perder tempo en leas que non conducen a nada e que non aportan, dende logo, ningún benestar ao conxunto da cidadanía. Estou convencido de que iso vai ser o marchamo que vai a presidir a actuación do goberno nos vindeiros 4 anos. Algunha outra cousa? Bueno, pois moitísimas gracias e supoño que nos seguiremos vendo nuns días e na mentras, se alguén lle corresponde, pois que disfrute o verán na medida das súas posibilidades. Gracias a todos.